Bueno, bos días. Empezamos rematada a reunión do Consello da Xunta de Galicia. Como sempre, paso a darlles conta dos temas máis importantes que tratamos e acordamos. Empezamos con temas a proposta da Consellería de Sanidade. Hoxe acordamos temas relacionados co impulso decidido que a Xunta de Galicia ven dando hai moito tempo. Estamos en postos moi punteiros a nivel mundial en materia de vacinación. Para iso hai que seguir tomando acordos neste sentido. E hoxe tomamos dous importantes. O primeiro é ampliar a todas as persoas maiores de 65 anos a vacina reforzada contra a gripe, que ofrece máis protección frente ao virus da gripe e fortalece o sistema inmunitario con acreditada eficacia. A toda agora, esta vacina iba dirixida a maiores de 60 anos que vivían nunha residencia e despois as persoas en xeral de máis de 70 anos. E agora ampliamos e todas as persoas maiores de 65 anos, vivan onde vivan, non teñen que estar nunha residencia, poderán vacinarse contra a gripe. Con isto pretendemos chegar, con esta ampliación, a un 35% máis de poboación diana ata chegar a 730.000 persoas. Para que isto sexa posible, lóxicamente, hai que ampliar o número de vacinas, xa que hai máis persoas para administrarlla, e hoxe o que acordamos tamén, a parte desta ampliación da poboación diana, é incrementar un 10% a partida para adquirir vacinas antigripais reforzadas de cara á vindeira campaña. En total, 9 millóns de euros. E, ademais, volvemos a facer, según un sistema, fomos no ano pasado a primeira rexión no mundo en asinar o chamado contrato de efectividade cos provedores, donde se marcan uns obxectivos para garantir a eficacia das doses que se adquiren. E, por exemplo, márcanse unhas cifras de ingresos hospitalarios, de reducción de ingresos hospitalarios, que derivarían directamente de eficacia da vacina, e, en función de eso, se modula o precio. É dicir, se non se cumplen esos objetivos, o precio variaría. Se pagaría un menor precio por cada dose. Por lo tanto, vinculamos estas adquisicións á eficacia das doses adquiridas. Decía que había outro acordo en materia de vacinación que ten que ver con a decisión que tomou o pasado mes de xaneiro a Organización Mundial da Saúde de retirar a España o seu estatus de país libre do sarampelo. Houve un repunte de casos importantes, é certo que non en Galicia solo tivemos dentro do ano 2021 2 casos, pero, lóxicamente, ao aumentar a incidencia no conxunto do país, non estamos libres de que aumente tamén en Galicia. No ano 2016, España era un país libre desta enfermidade e, polo tanto, ante esta nova situación, hoxe aprobamos adiantar a vacina de reforzo fronte ao sarampelo para dar respostas a este incremento de casos que se está producindo en España. Por lo tanto, a partir de maio, os nenos serán inmunizados ao cumprir os 2 anos e non ao cumprir os 3, como está ocorrindo ata o de agora. E, por tanto, a partir xa do vindeiro mes de maio, incluímos este cambio no calendario de vacinacións e todos os nenos que naceran desde 1 de xaneiro do 24 serán vacinados no seu centro de saúde fronte ao sarampelo cando cumplan 2 anos. E, no caso dos rapaces que naceran no 2023, que aínda non estean vacinados, será os 3 anos. Pero isto será para adaptar este cambio neste momento, pero a partir de agora, xa digo, se administrará esta vacina aos nenos a partir dos 2 anos. Un último acordo en materia de sanidade, hoxe demoslle o visto e prace a que Galicia e o norte de Portugal creen a primeira rede de atención oncolóxica transfronteiriza que se vai centrar en 2 cancros, no de colon e no de pulmón, pola súa incidencia na población tanto de Galicia como no norte de Portugal. Este é un proxecto europeo que busca crear redes de colaboración entre rexións fronteirizas na área da oncoloxía. Ten un investimento de alrededor de 2 millóns de euros e participarán os Sergas e o principal centro oncolóxico da sanidade portuguesa, o IPO da cidade de Porto. E o que se trataría de que sanitarios de ambas rexións colaboren investigando e estudiando sobre estes cancros para mellorar o diagnóstico e o tratamento, e logo estes avances se implantarán en Galicia
e en Portugal, indistintamente, os pacientes oncolóxicos das dúas zonas. Cambio de acordo a proposta de política social, despois do investimento moi importante que a Xunta está acometendo para a modernización da rede de residencias públicas nos propios edificios, actuacións en prácticamente toda a xeografía galega, hoxe damos un paso máis, está rematando esta adecuación dos edificios e o que hai que facer tamén é renovar o mobiliario e o equipamento. E hoxe aprobamos destinar 6 millóns de euros a esta renovación do mobiliario de equipamento de 32 residencias públicas da Xunta de Galicia. 13 na Coruña, 7 en Lugo, 6 en Pontevedra e 6 en Ourense. Cambio de Consellería, proposta da Consellería de Cultura, os acordamos renovar o convenio que xa existía coa Federación de Librarías Galegas para modernizar as librerías en Galicia e organizar actividades culturais. 165.000 euros. E isto vai permitir organizar feiras de libros en 13 concellos, difundir actividades para difundir o libro en galego e tamén xornadas formativas para que os libreiros perfeccionen as súas competencias en materia de venda online. Varios acordos de carácter local que afectan a varios concellos galegos. O primeiro, hoxe autorizamos destinar 190.000 euros á humanización da estrada Lugo 730 no concello de Fonsagrada. É a chamada Ronda de Fonsagrada, que vertebra a maior parte da zona bella deste concello, coincide ademais co percorrido urbano do Camiño Primitivo do Camiño Norte e o obxectivo é mellorar a actividade viaria tanto de vehículos como de peóns. Imos renovar o firme, mellorar as beirarrúas, instalar barandas e as obras vanse levar a cabo a través dun convenio con o Concello de Fonsagrada, onde a Xunta de Galicia aporta o 100% do custe, xa digo, 190.000, casi 200.000 euros, e o Concello redacta o proxecto despois o encargado de construílas. Outro acordo co Concello de Pollo, hoxe asinamos un convenio co Concello de Pollo para mellorar os accesos e o estacionamento público na contorna da Ponte da Barca, na rotonda que fai de límite entre os concellos de Pontevedra e de Pollo. Serán 230.000 euros, a Xunta chega ao 70%, 160, o resto pon o Concello de Pollo, é unha zona comercial con moito tráfico e o obxectivo é facer melloras nos viarios que dan acceso aos servizos caería e un centro comercial, renovar o pavimento e eliminar barreiras arquitectónicas. Tamén un convenio co Concello de Mos para realizar obras de mellora e de humanización da contorna da igrexa de San Miguel de Pereiras, unha igrexa que data do ano 1778, conta con varios elementos que forman parte do catálogo de Patrimonio Cultural de Galicia. As obras, en total, son 800, a Xunta chega 640, o resto o Concello de Mos para actuar na contorna do atrio e transformarlo nun novo espacio de disfrute da veciñanza con zonas verdes e varias zonas pionís. E outro acordo co Concello de Ponteareas, está dentro do plan que dábamos, parece que foi no Consello pasado, conta da aprobación do plan para convertir 25 mercados municipais en mercados excelentes, metelos nesa red de mercados excelentes que existían 4 a toda agora e queremos chegar a 25 máis no ano 2030. Pois ben, isto é o primeiro acordo dentro desa estrategia, son 200.000 euros que aportaría a Xunta de Galicia e 150.000 que aportaría o Concello de Ponteareas para acabar as últimas actuacións que fan falta para a rehabilitación integral do edificio. Xa hai unha obra importante realizada e agora queda melloras de accesibilidade, condicionamento de postos, seguridade e con estes 350, os que a Xunta xa digo aportaría 200, a intención é que o mercado de Ponteareas entre nesa rede de mercados excelentes. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Economía, seguindo a colaboración que levamos dende o ano 2018 coa Fundación Catedral, no que damos asesoramento e apoio técnico para a restauración das infraestructuras de madeira, son moitas que existen na Catedral de Santiago. Hoxe acordamos renovar ese convenio e, polo tanto, continuar colaborando coa Fundación Catedral para a recuperación do patrimonio en madeira que existe na Catedral. E, por tanto, técnicos da SERA, da Axencia Galega de Industria Forestal, seguirán estudiando e facendo diagnose do estado de determinados elementos, dar posibles solucións
en madeira que é necesario restaurar. En principio, a colaboración deste ano vaise centrar na restauración da balaustrada do Cimborrio, a estrutura de madeira da Torre do Roloso e a construción dun novo sugo para a Campa Berenguela. Esas son as actuacións nas que se centrará este convenio, en principio de asesoramento e apoio, con independencia xa do seu custo económico, que no seu caso iría por outra vía. Acordo da Consellería de Presidencia nas súas competencias en materia de mobilidade. Hoxe, importante acordo, acordamos investir casi 8 millóns de euros, algo máis de 7.700.000, para mellorar, pequenas melloras na maioría, pero ao final suman casi 8 millóns de euros, en 19 estacións de autobuses que existen en outras tantas vilas galegas. Para facelas, estamos falando de edificios, a maioría están, ou casi todos, construídos entre o ano 87 e o ano 2003, e, polo tanto, é necesario facer moitas obras para aceitalas e facelas máis confortables, sostibles e accesibles, en definitiva, espazos máis cálidos, luminosos e sostibles. Imos actuar nas envolventes, illamento de fachadas, instalación de paneis solares, nova iluminación, sistemas de climatización máis eficientes, bueno, todo aquilo que contribuya a facer entornos máis cómodos. Este traballo se vai dividir en dúas fases. A primeira arranca xa, son 6 estacións que se consideran as máis prioritarias: Carballo, Pontareas, Noia, Sarria, Lalín e Sanxenxo, 3,8 millóns de euros. E, a partir do ano que ven, empezaríamos coa segunda fase, onde investiríamos casi 4 millóns de euros e actuaríamos nas estacións de Padrón, O Grove, Monforte, Viveiro, Burela, Gondomar, Xinzo, Cambados, Foz, Ribadeo, O Barco, Chantada e Mondoñedo. En total, xa digo, en dúas fases, casi 8 millóns de euros para actuar en 19 estacións de autobuses de Galicia. Acordo, cambio de acordo, a proposta da Consellería de Economía e dentro da estrategia da Xunta de Galicia para non só construir chan industrial onde sexa necesario, senón dar utilidade ao que xa está construído. O que queremos é poñer a disposición do tecido productivo galego aquelas parcelas que, xa digo, xa están disponibles porque xa están construídas, equipadas e a día de hoxe desocupadas. Por lo tanto, hoxe acordamos lanzar unha convocatoria para comercializar 357 parcelas que en total suman preto de 800.000 euros de chan de solo industrial en Galicia. Como se van comercializar? O 70%, a gran maioría, que son 254 de 357, se sairán a concurso público, é dicir, as empresas interesadas terán un mes para presentar a súa solicitude e se adxudicarán en concurrencia competitiva. Outras 103 parcelas se adxudicarán polo sistema chamado de oferta pública permanente, é dicir, as empresas interesadas poderán optar e poderán solicitar a súa adquisición en calquera momento do ano. Isto está pensado para as parcelas que a día de hoxe teñen menos posibilidades, en principio, a priori, de ter unha saída comercial, é dicir, aquelas que son máis susceptibles de levantar interés e ir en concurrencia competitiva, e este sistema de oferta pública permanente sería para aquelas, en principio, menos atractivas dende o punto de vista de posibles instalacións. Hai posibilidades tamén de adxudicación directa. No caso de proxectos que estemos falando de PIEs, de proxectos industriais estratégicos, cando a adquisición vai a ser por outra administración pública e as parcelas se quedarán vacantes despois da convocatoria dese concurso, o que antes me refería. E, por suposto, vai haber bonificacións para todas estas adxudicacións entre un 30 e un 50% en todas as parcelas que se van comercializar e, lóxicamente, se pedirían tamén condicións que basicamente serían, hai máis, pero as máis importantes, que as obras dese asentamento industrial sobre a parcela deben rematar en 3 anos e ter permiso de actividade, é dicir, estar en funcionamento en 3 anos dende que se adquira a parcela e, como mínimo, teñen que estar entre 10 e 15 anos en funcionamento antes dunha posible venda pola empresa ou particular que adquirira estas parcelas. Varios acordos en materia, ou 2 acordos en materia de vivenda, como todos os consellos, seguimos avanzando para cumplir o compromiso de duplicar o parque público de vivenda nestes 4 anos. Hoxe acordamos investir 32 millóns de euros
en 180 novas vivendas que van estar nos concellos da Estrada e no concello de Lugo. No concello de Estrada, 4,8 millóns, autorizamos por ese importe licitar as obras de construción de 28 vivendas de promoción pública na Estrada, nunha parcela que nos cedeu o Concello, cedeu a Xunta de Galicia na Avenida de Vigo. E 27,3 millóns de euros para construir 152 novas vivendas no barrio de Garabolos, en Lugo. Estas vivendas se suman a outras que xa estaban licitadas en Lugo, promovidas pola Xunta de Galicia, e en total son 467 vivendas públicas as previstas nesta zona de Garabolos en Lugo. E, en total, serían Garabolos e 620 os inmobles de promoción pública que imos poñer en marcha en Lugo. A maioría na zona de Garabolos, as restantes hasta 620 noutras zonas do municipio. E a elas habería que sumar as 1.200 que se poderán executar baixo o sistema de promoción público-privada ou por promotores ou por cooperativistas no barrio do Sagrado Corazón. Desas 1.200, o 80% van a ser vivendas protegidas. Aí estamos desenvolvendo o PIE no Sagrado Corazón, como saben, para, a parte desas 620 que está facendo a Xunta de Galicia directamente, 1.200, das cuales o 80% serán vivendas protegidas no barrio do Sagrado Corazón. Cambio de acordo, acordos a proposta de medio rural, son dous acordos importantes. O primeiro é a aprobación do Plan de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais de Galicia para no 2026, logo do seu sometemento ao Consello Forestal hai unhas semanas. Xa é a aprobación definitiva, hoxe, polo Consello da Xunta de Galicia, 213 millóns de euros, é a maior dotación que tuvo nunca un PLADIGA, un Plan de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais en Galicia, é un 18% máis que o ano pasado. Cada ano hai novedades, hai que actualizar e avanzar tanto en prevención como nos medios para loitar, sobre todo, contra os novos tipos de incendios que estamos vendo nos últimos anos. Hai varias novidades, algunhas xa coñecidas, por exemplo, esa aplicación móvil onde será moi sinxelo dar aviso de lumes. Xa vai estar disponible esa previsión, polo menos no mes de xullo, onde calquera persoa, dun xeito sinxelo, poderá alertar sobre un incendio, enviando, ademais, os datos da xeolocalización. Máis novedades, pois, ampliación dun 30% da rede de videovigilancia, 241 cámaras van estar operativas nesta tempada de incendios, incorporación de drons de vixilancia de última xeración, 42 novas brigadas, que van engadir ao operativo do ano pasado 168 novos efectivos, e tamén vaise multiplicar o tamaño da unidade de directores de extinción, que vai pasar de 6 a 15 efectivos, como xa lles dimos conta en algún outro consello, son persoas moi especializadas, sobre todo nos grandes incendios e nos novos tipos de incendio que vimos nas últimas vagas de lumes. No dispositivo van traballar, sumando todos os efectivos de todas as administracións, ao redor de 7.000 persoas, e tamén vanse facer labores preventivas, xa levamos tempo traballando nelas e agora intensificaremos, conforme vai chegando o bo tempo, en máis de 33.000 hectáreas. E as parroquias de alta actividade incendiaria aumentan este ano, son 11 máis que no 2025 serán 35 parroquias consideradas de alta actividade, por lo tanto, alto risco incendiario. Xa que este é un acordo, o principal en materia de lumes forestais, o outro é unha mellora, un aumento sobre o convenio que xa temos suscrito coa Diputación de Ourense para colaborar conjuntamente na prevención e loita contra incendios forestais nesta provincia. Froito deste acordo, o ano pasado, creáronse 16 brigadas forestais en 4 mancomunidades da provincia, Ribeiro, Terra de Ceranova, Comarca de Verín e Carballiño, e, ademais, dotouse a estes equipos e a outros que traballan na provincia de Ourense con nova maquinaria para tarefas de prevención, de roza e tamén de extinción. Ben, pois, mantemos este acordo, vai se renovar este ano e, ademais, decía antes, aumentámolo e constituímos 6 novas brigadas para a prevención e loita contra os lumes forestais na provincia de Ourense en colaboración coa Diputación. Van estar 4 na comarca de Ourense e 2 na comarca de Santa Águeda. Van traballar 6 meses, de maio a novembro,
e con este aumento que facemos, en total van ser 3,5 millóns de euros os que abrangue este convenio, a maioría para persoal, pero tamén para maquinaria. Dos 3,5 millóns, algo máis de 2 millóns os aporta a Xunta de Galicia e 1,5 millóns o aporta a Diputación de Ourense. En total, xa digo, 22 brigadas, aparte coa súa correspondente maquinaria, as que van traballar durante 6 meses na provincia de Ourense gracias a este convenio de colaboración que xa asinamos o ano pasado e este ano mantemos e aumentamos entre a Xunta de Galicia e a Diputación de Ourense. 2 acordos en materia de educación, 3 acordos, perdón. O primeiro, dentro das achegas periódicas que a Xunta de Galicia realiza ás 3 universidades galegas para que poidan desenvolver tarefas de I+G+I. Por lo tanto, son melloras nas infraestructuras científicas destas 3 universidades que, ademais, van destinadas onde deciden cada respectiva universidade, de acordo coas súas necesidades. O que fixemos foi aumentar o convenio que xa estamos mantendo coa Universidade de Vigo, que daría en 6,1 millóns de euros, porque hoxe aprobamos unha adenda de algo máis de medio millón, 536.000 euros. O ano pasado xa lle achegáramos á Universidade de Vigo 5,6, total, entre o ano pasado e este, 6,1 millóns de euros para que as entidades científicas que dependen da universidade poidan seguir desenvolvendo accións de I+D+I no período 25-26. Con esta engádega que facemos agora, pois, por exemplo, xa digo que son as universidades que deciden o destino, van a adquirir un novo laboratorio de traducción simultánea na Facultade de Filoloxía, unha nova ecosonda para o Centro de Investigación Mariña que depende da Universidade de Vigo, vehículos para investigadores da Facultade de Ciencias no campus de Ourense e para renovar licencias de software que son necesarias para que estas institucións científicas da Universidade de Vigo poidan desenvolver o seu labor. Este é o primeiro acordo en materia de educación. O seguinte, que é unha continuidade do que xa levamos facendo en ano 2014, impulsando as chamadas unidades mixtas de investigación, que son alianzas entre empresas e centros de coñecemento para facer esa transferencia de coñecemento do que se investiga a vida práctica, a vida económica das empresas. É un programa de moito éxito, creáronse en ano 2014 64 unidades e mobilizaron casi 200 millóns de euros. E, polo tanto, hoxe aprobamos destinar e distribuir máis de 11 millóns de euros para crear 7 novas unidades mixtas de investigación e consolidar 3 que arrincaron hai non moito tempo. E a previsión é que cheguen a mobilizar, coas aportacións que veñen tamén de capital privado, casi ao redor de 30 millóns de euros. É dicir, serían 11 para mobilizar 30 millóns de euros en I+D+I con transferencia de coñecemento. En que van traballar estas novas unidades? Pois en desenvolvemento de novas terapias biolóxicas, inteligencia artificial no eido da sanidade, sustentabilidade na avicultura de carne ou automoción baseada no hidróxeno verde. É dicir, todas aplicacións que despois teñan unha transferencia do punto de vista económico e empresarial. E o último acordo en materia de educación, importante acordo, aprobamos iniciar a exposición pública da Lei de Educación Digital de Galicia, que ten varias novedades, agora daré detalle de algunhas. Por exemplo, prohibirá gravar as clases sin autorización, tanto se son presenciais como clases online, e a difusión dos exames dos alumnos en redes sociais. Hai máis novedades. Xa temos moito camiño andado. Recorden que fomos a primeira comunidade autónoma en prohibir o uso de teléfonos móviles nos centros educativos. Propusemos contratos voluntarios coas familias para limitar o uso da tecnoloxía nos fogares e apostamos cada vez de xeito máis decidido polo chamado ensino híbrido que combina recursos digitais con recursos en papel. Decía que hai varias novedades e apuntaba unha das máis chamativas. Decía que, salvo autorización expresa, ningún alumno, familiar ou persoa allea ao centro poderá gravar unha clase e logo difundila a través de WhatsApp, Internet ou calquera tipo de difusión a través das redes. Os profesores tampouco poderán difundir imaxes, audios ou calquera información dos alumnos que obteñan as actividades escolares ou extraescolares, incluindo, por suposto, os exames.
Haberá excepcións en casos moi concretos e moi tasados. Por exemplo, un alumno cego pide gravar a clase para poder seguila despois na casa, de un xeito máis accesibles, clases de instrumentos nos conservatorios musicais, pero xa digo que serán casos moi tasados. A prohibición será, a xeralidade será prohibir a grabación e difusión. Más novidades. Seremos a primeira comunidade autónoma en regular o uso de inteligencia artificial dentro da educación, como xa anunciamos. Estendemos tamén as contornas digitais á condición da autoridade pública do profesorado, xa ten na aula físicamente, e tamén se estende o eido digital. O uso do móvil para fins pedagóxicos permitirase únicamente a partir de terceiro da ESO, non en calquera curso, como ata agora, e seremos a primeira comunidade autónoma en regular o chamado dereito á desconexión digital do alumnado fora do horario lectivo. E tamén, como decía, esta lei consolida ainda máis ese modelo de ensino híbrido, combinando novas tecnoloxías con soportes de toda a vida, por así decirlo, polo que a Xunta de Galicia está apostando. Ao final, o objetivo non será, dende logo, non será introducir a tecnoloxía polo feito de introducila, por moitos avances que supoña, pero tampouco supón non renunciar a ela en absoluta, é utilizar a tecnoloxía que mellore a calidade docente. E se é mellor, dende ese punto de vista, utilizar métodos tradicionais, papel, pois non haberá ningún problema. A nosa intención é que esta lei de educación digital que hoxe se somete a exposición pública sexa remitida ao Parlamento, polo tanto, aprobada como proxecto de lei polo Consello da Xunta de Galicia antes de que remate este ano 2026. E último acordo, dará conta máis polo miúdo dos detalles o conselleiro responsable de Xuventude, un asunto ten moito interese para a mocidade galega e tamén para as súas familias. É moitas cousas, pero tamén un recurso de conciliación importante e, polo tanto, os esforzos que fai a Xunta de Galicia nese sentido sabemos que teñen moi boa acollida e teñen pendientes a moita xente antes da convocatoria, que é o que facemos hoxe. Hoxe aprobamos un ano máis a maior oferta de prazas para campamentos e actividades de verán que houbo nunca na historia de Galicia. Van ser casi 12.000 plazas, 11.932 plazas para persoas entre 9 e 30 anos, que son 302 plazas máis que na convocatoria do ano anterior. Hai moitas novidades, ahora explicará o conselleiro. Por exemplo, van ter prioridade aqueles que non participaron en ningunha actividade o verán pasado. Pero esta é unha das novidades. Para explicar un pouco máis, doi a palabra ao conselleiro. Que tal? Moi bo día a todos. Gracias, presidente. Bueno, como apuntaba, como ben decía o presidente hoxe, o Consello dou unha vez máis, como sempre por estas datas, a luz verde a unha nova edición desa esperada campaña de verán que un ano máis volve a cadar esas cifras históricas que se suceden ano tras ano. Este seguramente é unha das campañas máis agardadas por as familias galegas, sen ningún tipo de dúbida, porque, por unha banda, é moi agardada pola rapazada que pode aproveitar este tempo de lecer para ter seguramente disfrutar dunha das mellores experiencias que poden ter no seu verán, e outra, pois tamén, como non, polas nais e polos pais, as familias galegas que atopan nesta campaña de verán un recurso de conciliación único para o tempo das vacacións, para este tempo estival. Polo tanto, un ano máis, facemos unha aposta clara e decidida na que investiremos algo máis de 5,5 millóns de euros con un doble obxectivo. O primeiro é facilitar, por suposto, a vida e a conciliación ás familias galegas e, por outro, tamén non menos importante, ofrecer un recurso de ocio, un recurso de lecer de calidade que podemos decir xa é un referente, unha referencia clara en todo o Estado español. Tal e como apuntaba o presidente, van a ser máis de 11.900 prazas repartidas por todo o territorio da comunidade autónoma. Supón, unha vez máis, un ano máis, un incremento de máis de 300 plazas en relación co ano anterior e conforman, por suposto, unha programación variada para os meses de xullo, agosto e setembro.
Esta oferta que presentamos hoxe está composta por varias modalidades que se adaptan ás necesidades e ás preferencias de cada usuario. Vimos recollendo moita información das actividades programadas en anos anteriores e temos, digamos, un retorno directo dos usuarios e das familias, sabemos cales son as súas preferencias e, polo tanto, vamos a apostar por 5 modalidades que son os campamentos, os mini campamentos, os campos de voluntariado, as actividades para maiores de 18 anos e a oferta concertada en instalacións xuvenís. É unha programación ambiciosa que, por suposto, como sempre, inclúe actividades de carácter lúdico, de carácter cultural, deportivo e formativo e que lle vai a dar a nosa mocidade a posibilidade de que disfruten dun extraordinario verán. Programación que agora paso a detallar, pero que vai na liña clara de obxectivos principais orientados estratéxicamente a ese plan de xuventude de Galicia. Os seus obxectivos fundamentales é fomentar a mobilidade internacional e a adquisición de competencias, destrezas e capacidades complementarias á educación formal, procurar tamén o benestar físico, psíquico, emocional e social da poboación moza a través da promoción de estilo de vida saudable e ámbitos sociais e medioambientais adecuados. Promover alternativas educativas e saudables para o tempo libre e potenciar tamén a participación activa da mocidade a través de accións de voluntariado. Antes de pasar a debullar a oferta deste ano, tamén me gustaría dicir que é unha campaña tan ambiciosa, tan importante, non só desde o punto de vista orzamentario, sino desde o punto de vista organizativo, só se pode levar a cabo grazas ao traballo conxunto e transversal das distintas consellerías do Goberno galego. Por lo tanto, aquí participan de forma activa as consellerías de Política Social e Igualdade, por suposto, de Medio Rural, de Educación, de Emprego, de Comercio e Migración ou de Facenda. Gracias á súa implicación, ao seu compromiso, podemos configurar esta amplia variedade e oferta dirixida a toda a mocidade galega que vai entre os 9 e os 30 anos e que lle vai permitir vivir ese verán cheo de aventuras e de oportunidades. Vamos un pouco a concretar cada unha destas distintas modalidades. En primeiro lugar, temos a oferta de campamentos, que é un dos principais piares desta modalidade de campamentos de verán, posibilita que mozos entre 9 e 17 anos empreguen o seu tempo libre estival participando fundamentalmente en actividades de índole ou de carácter cultural, ambiental ou deportivo. En total, en esta modalidade, ofertamos 8.050 plazas, o que supón un incremento de 173 plazas con relación ao ano anterior. Nesa senda, como decíamos, dos últimos anos de incremento e consolidación ano a ano. Estes campamentos se van a levar a cabo en 36 instalacións distribuídas por todo o territorio galego e entre as novidades que temos para este ano compre destacar un que é Experiencia Galicia Calidade de Verán de temática culinaria que levaremos a cabo en Boqueixón, no Concello de Boqueixón, con 2 quendas e a participación de destacados profesionais do mundo da cociña. A estas 8.050 plazas compre sumar tamén 2 modalidades máis que se ofrecen baixo este mismo epígrafe. Os intercambios con outras comunidades autónomas serán 301 plazas que se poden, de mozos e mozas que se poden disfrutar destes campamentos en País Vasco, Castela e León, Castela-A Mancha, A Rioxa, Madrid e Cantabria, e 105 prazas a maiores específicas ofertadas pola Consellería de Política Social. Quixera determe un momento en este punto para explicar que esta campaña, esta ambiciosa campaña de verán, modo verán activo, é unha campaña plenamente e profundamente integradora e inclusiva na que todos, mozos e mozas, participan en igualdade total e contan co persoal de apoio, con todo o persoal de apoio que se precise para disfrutar esas vacacións en igualdade. Deste xeito, calquera persoa moza con discapacidade pode decidir cal é a modalidade de participación que desexe optar. Libremente pode contar e optar a 3 opcións: o procedimento xeral, podendo escoller entre calquera das máis de 11.900 plazas ofertadas, o procedimento de plazas reservadas especificamente de inclusión ou os campamentos específicos que a Consellería de Política Social oferta con 105 prazas.
Seguimos con outra modalidade, minicampamentos, ademais temos prevista unha nova edición da convocatoria dos minicampamentos dirixidas aos nenos e nenas de entre 9 e 12 anos. Estes minicampamentos Coñece Galicia son un programa lúdico, formativo, en espazos naturais da nosa comunidade con 5 días de duración. O obxectivo destes minicampamentos é ofrecer as necesidades de conciliación e cuidado ás familias, ao tempo que fomenta tamén entre os participantes o coñecemento e a riqueza natural e patrimonial de Galicia, así como o cuidado do medio ambiente e o ocio alternativo. Nesta modalidade ofertaránse 876 prazas, o que supón un incremento con respecto ao ano anterior de 97. Están distribuídas en 31 quendas de entre 20 e 60 prazas cada unha. Outra das modalidades é o campo de voluntariado, que desenvolvemos maioritariamente en colaboración cos concellos galegos. Estas actividades están dirixidas, van encaminhadas a favorecer fundamentalmente e fomentar entre a mocidade e a súa contorna distintos valores, como pode ser a convivencia, a participación, a tolerancia e a solidaridade. Así, a cambio dese traballo desinteresado que se fan nos campamentos, ofrécese unha alternativa de lecer e de tempo libre baseada no intercambio de coñecementos e culturas, da práctica de deportes e da visita a lugares de interese tanto turístico como histórico ou cultural. Baixo esta modalidade, este ano ofrécese un total de 805 prazas. Destas, 665 se ofertarán en Galicia, 65 máis que o ano pasado, están dirixidas a mocidade galega como mozos e mozas do resto de comunidades autónomas e do estranxeiro. E así mesmo, a mocidade galega tamén poderá asistir a estas actividades en diferentes puntos do territorio español, de Europa ou do resto do mundo. Deste xeito, a convocatoria completarase con 75 prazas en diferentes comunidades e outras 75 prazas no estranxeiro. Outra modalidade é o programa para maiores de 18 anos. Como ben saben, este programa recuperouse no ano 2024 debido á súa alta demanda e ao seu éxito a nivel da organización e vai dirixido a mozos e mozas entre 18 e 30 anos. Volvemos a ofertalas con un total de 160 prazas distribuídas en 5 programas e esta modalidade consta de 5 días de duración. O obxectivo, mellorar as competencias e habilidades da xuventude a través de educación non formal, promover un ocio alternativo, educativo e saudable, ao tempo que facilitamos que os mozos e mozas galegos poidan coñecer máis sobre xeografía, patrimonio, cultura e etnografía de Galicia. Levaránse a cabo nos concellos de Ribadeo, Allariz, Cervantes, Folgoso do Courel e Cenlle. E, ademais, a esta oferta total compre sumar 355 prazas reservadas para mozos e mozas en risco de exclusión, vítimas de violencia de xénero ou que pertenzan a familias galegas residentes no exterior. A campaña Modo de Verán Activo complementase finalmente coa cesión das instalacións públicas da Xunta de Galicia para que poidan ser empregadas por asociacións, entidades prestadoras de servicios, escolas de tempo libre, corporacións locais ou outras entidades sen ánimo de lucro. Tamén por grupos de mozos e mozas que non estén asociados, pero que organicen actividades de tempo libre sen ánimo de lucro. Isto posibilita que se ofrezan 1.270 prazas con quendas de entre 5 e 10 días de duración. Por lo tanto, a convocatoria desta campaña de verán 2026 se fará pública este mércores, día 15, no Diario Oficial de Galicia, e a partir do día seguinte, por lo tanto, xoves, día 16, poderase solicitar xa a praza para aqueles campamentos, minicampamentos, campos de voluntariado e as ofertas para entidades ou grupos xuvenís. Deixamos, posteriormente, para o 18 de maio, a apertura do prazo e o proceso de solicitudes para as actividades exclusivamente de lecer alternativo dirixidas a maiores de 18 anos. Como se apuntou, no caso de que o número de solicitudes sexa maior o de prazas ofertadas, por suposto, estas se asignarán por sorteo. E tamén, como novidade, apuntaba o presidente, e atendendo tamén a moitas das demandas de mellora das familias, este ano terán prioridade nese sorteo as persoas
que non foran agraciadas, que non tuveran a sorte de participar nos campamentos na campaña no ano anterior. Deste xeito, buscamos dotar o sistema dunha maior equidade ou garantizar a rotación e a participación dun maior número de mozos e mozas. Esta oferta debullada fai que, unha vez máis, Galicia, sen ningún tipo de dúbidas e a moita distancia de outras comunidades autónomas, sexa un referente en todo o Estado a apostar por un programa atractivo e de calidade, ambicioso, que atrae o interese non só das familias galegas, senón tamén de mozos e mozas de outras comunidades autónomas e do estranxeiro. Un programa comprometido coa conciliación, coa integración e coa inclusión, que vai moito máis alá do entretemento ao brindarlles a oportunidade de crecer e vivir novas experiencias e oportunidades. Unha proposta, en definitiva, creada para favorecer a aprendizaxe social e persoal, deseñada para colaborar coa nosa mocidade e ter unha sociedade máis creativa, máis participativa e máis activa. Non sei se hai algunha cuestión. Moi ben, moitísimas gracias. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira relativa ao proxecto, por dicirlo así, das baixas laborais que anunciou no debate do Estado de Autonomía e que tuvo unha serie de reaccións por parte, non só de sindicatos, sino tamén de agrupacións profesionais de médicos. Entón, era, se a teor desa resposta valora vostede retirar ese proxecto, modificalo, clarificalo máis. En segundo cuestión, outra crítica que se fai a él é de que se este papel máis importante que se lle dá ás mutuas non é unha desautorización do persoal sanitario ou médico da sanidade pública. E a segunda cuestión era cando a Xunta pensa facer público o contido do pacto de Impulsa con Altri. Gracias. Bueno, a primeira pregunta, imos ver, tamén houve moitas reaccións positivas, eu podo asegurar, por lo tanto, este é como mínimo un tema opinable e, en todo caso, eu expliquei durante o debate do Estado de Autonomía que, mellor ou máis cómodo sería non reaccionar frente ao que todos coinciden en que é un problema agora mesmo que afecta, eu decía nas miñas intervencións, a productividade, especialmente en Galicia, sobre todo pola duración das baixas. Por lo tanto, creemos necesario que hai que actuar e actuaremos. Faime gracia a xente que pide a retirada un proxecto que ainda non coñece. Tanto, mesmo a vicepresidenta do Goberno anunciando que vai recurrir algo que todavía non sabe en que consiste. Eu pido un pouco de seriedade e de objetividade. Temos claro o que, primeiro, que hai que intervir, como creo que o ten clara moitísima xente, empresarios autónomos, os traballadores que van a traballar todos os días, os traballadores que non poden traballar porque teñen unha causa de baixa, por eso están aí. Creo que todos estamos de acordo en que actuar, desde o punto de vista da Administración, é algo positivo, eu creo sinceramente, e por eso actuamos. As críticas, a petición de retirada por parte da xente que aínda non sabe o que imos facer, é dicir, que non hai que facer absolutamente nada, eu sinto que non estou de acordo, como creo que non está de acordo unha parte moi importante da sociedade galega, e non só aqueles que contratan persoas, tamén moitísimas persoas que traballan e traballan duro ou están de baixa porque teñen unha causa real para estalo. Por lo tanto, pido un pouco de tempo, decía que o levábamos, a nosa intención era leválo ao diálogo social, aprobaremos en moi pouco tempo o decreto que regula todo iso e empezaremos a facelo. Non é, nin moito menos, unha crítica a ninguén, de logo a ninguén do sistema público, é intentar mellorar un funcionamento que é mellorable, complementalo cos reforzos e coas funcionamentos complementarios que sexa necesario. Eso imos facer, eso incluye o papel das mutuas e o papel de mellorar os procesos internos da Administración, moitas cousas. En definitiva, eu entendo as críticas, o que non entendo son as críticas falando de algo que se descoñece máis alá dunha proposta
que creo que está absolutamente justificada e, polo tanto, seguiremos para adiante con este plan. A segunda pregunta, non é nin a primeira vez que se pregunta, nin, dende logo, a primeira vez que ha resposto e, polo tanto, remítome as respostas anteriores. Boa tarde. Volvendo ao tema do plan sobre as baixas, falaba vostede que se vai levar o diálogo social, como xa se anunciou no propio debate do Estado de Autonomía. Que vai pasar, dado que os sindicatos xa anunciaron unha postura reticente, como mínimo, que vai pasar se non hai acordo? Vaise aprobar igualmente este plan? Por outra banda, quería preguntar se pode adiantar algo de como se ten pensado implantalo. Anunciouse que se van crear unhas unidades, quen as vai compoñer? Van ser médicos tamén do Sergas. Por outra banda, tamén neste contexto no que sabemos que hai demoras para facer probas para a atención de pacientes na sanidade pública, cabe a posibilidade de que se dea unha alta sen que haxa unha proba, por exemplo, que está pendente, sen que se faga. Por último, quería preguntar se cree que en algunha medida hai unha responsabilidade da administración que vostede dirixe por estas demoras, precisamente, que a veces afectan a xente que está de baixa, alongando o tempo. Nada máis, gracias. Bueno, efectivamente, anunciamos que o levaríamos ao diálogo social porque creo que é onde corresponde e eu agardo unha postura constructiva de aqueles que forman parte do diálogo social, porque a mesma palabra di diálogo, pode haber suxestións, pode haber posturas reticentes en principio, que estou seguro de que, salvo que xa se vaya con unha idea preconcebida e se pretende outra cousa, despois de escoitar as explicacións, e isto é un tema complexo que require explicacións, na miña opinión, deberían apoiálo sinceramente. Outra cosa xa é unha postura, como escoitamos outro día, desde decir que non fai falta facer absolutamente nada, non estou de acordo, ou non estamos de acordo, e, polo tanto, actuaremos, ou decir que estamos poñendo en dúbida que non fai falta facer nada, porque isto é unha acusación de fraude que non ten sentido. É como decir que non fai falta perseguir as infraccións de tráfico porque a maioría da xente cumpre as normas de tráfico, non fai falta perseguir evasión de impostos porque a maioría da xente paga os seus impostos. Creo que isto se cae polo seu propio peso e, polo tanto, insisto en que actuaremos, intentaremos conseguir os máximos consensos posibles, pero, ao final, unha administración, a xente nos vota para que actuemos pensando en solucionar problemas cando os problemas existen. Eu agardo que teña o máximo consenso posible e, dende logo, ímolo buscar, pero non facer nada, xa o dixen moitas veces, vou dicilo agora, non é unha alternativa. A responsabilidade última vai seguir sendo unha responsabilidade pública, que ninguén teña ninguna dúbida. E, polo tanto, sabemos o marco no que nos movemos, sabemos como hai que facer as cousas para, tendo no ámbito do público, ter os apoios necesarios para que o sistema funcione e facer as reformas. Claro que é necesario facer reformas tamén no funcionamento da administración para facelo máis áxil e para impedir situacións indesesadas por demoras, máis alá do necesario, por probas que se retrasan. Precisamente neso queremos actuar e neso consiste o plan, que me permitirán que o iremos debullando. Outro día foi un anuncio e agora o que toca é empezar a dar pasos para executalo. E no diálogo social será onde se coñezan os primeiros. Xa digo, isto non lle vai valer a quen pensa que non hai ningún problema e, polo tanto, non hai que facer ninguna solución. Ou a quen defende non facer nada por motivos puramente ideolóxicos. Ou a que ten a irresponsabilidade de anunciar un recurso frente ao Constitucional por unha intervención nun discurso de que a intervención durou o que durou. Se eso xa justifica un recurso anteconstitucional, eso se demostra que o que está funcionando é a ideoloxía, bastante descoñecemento e bastante irresponsabilidade. Boa tarde, presidente. Eu quería preguntarlle pola decisión da Xustiza de arquivar a denuncia contra o exconselleiro Alfonso Villares. Ademais da súa valoración, quería saber se vostede cree que haberá quen se disculpe ou que debería haber quen se disculpe ou que rectifique sobre o dito durante estes meses e tamén saber se vostede mantén a súa intención de recuperalo para a vida pública. Gracias. Haberá quen se disculpe, debería habelo. Eu lamento que
as cousas que se chegaron a decir dende o punto de vista de ataques persoais, dende o punto de vista de xulgar antes de que xulgaran os xuíces por algúns e algunhas, deberían, como mínimo, ter o mesmo énfasis en pedir disculpas unha vez que se coñeceron as decisións judiciais. Supoño que non o farán. Isto é así, califica de cada persoa o que é capaz de decir nun momento e o que non é capaz de decir noutro. Alfonso Villares, despois de todo este tempo, que seguro que foi moi duro, lóxicamente, era un bo servidor público que dimiteu polas razóns que todos coñecemos e que ele explicou naquela rolda de prensa e, lóxicamente, despois deste pronunciamento judicial non tería problemas para volver á vida pública. Primeiro, unha cousa que depende del e, segundo, acabamos de coñecer ao pronunciamento judicial e, polo tanto, eu creo que é o momento de, un pouco de valorar o que vostede preguntaba, por exemplo, os responsables políticos que dixeron o que dixeron naquel momento, se agora van decir o contrario, pedir disculpas. De todo o demais, saberá tempo de falar. Moi ben. Moitas gracias.